Señora presidenta, señorías, señora consejera, usted tiene un mérito absolutamente innegable, no lo voy a negar. Tengo mérito dos ordenadores, meten un programa, recito fagas o que fagas, digas o que digas, se pase o que pase, o solo recorra. Hagas que un desenchufe ordenador, se cadra a ver que desenchufarle o ordenador. Esto, ustedes, aquí famoso de que si o goberno de Extremadura estaba apoiado por Izquierda Unida. Se cadre por eso con lo que o goberno do PP de Extremadura se lle repón o goberno de Rajoy. O mellor resulta que Izquierda Unida en Extremadura dice ou vos repoñedes ou non hai tela. Era que bromeamos con esas cosas. Pois eso non me gusta. Rescate. De que rescate de fala? Nos nunca falamos do rescate. O único rescate que propoñamos na campaña electoral era rescatar a un pobo secuestrado por vostedes. Por se decía que era o de que hai que votarlos. Porque es que non fomos capaces. Hai que organizar as cosas como son. Claro, pero hoxe perderían vostedes as eleccións. Tambén os saben, non? Non, fa, eu convido a que se poña unha dirección como nos programas de televisión. E que toca aquí, agora, que compro aquí. Ríase. Está aí nas enquisas, baixaron tamar, en caída libre de 16 puntos, por eso se cadra, pois queren sacar do medio a historia mediante a reducción de 61 diputados. Van perdidos, porque o único problema será unha gran frente ampla que irá todo unida, que iremos todos unidos, e fuera, e desta vez, ni con la regla de otro. Pero vou entrar en materia, no tempo que me queda, que hai silencio, por favor. Minutos, non, si, sí, non, a mí, non se preocupe, señora presidenta, vostede fai o que pode. Ustedes mesmos, algúns dos seus compañeros e compañeras teñen unha denominación moi do Oriente Medio que eu non vou repetir e, polo tanto, comprendo perfectamente as súas dificultades. No, por mí non se preocupe, que estou afeito durante anos a falar en público en ambientes de todo tipo e baixas presións que sexan. Por eso non me importa tampouco perder o fío, como estou perdendo neste momento. Que acabo, son humano, non? Non, o que pasa é que vostedes están a seguir unha política que deixese de lerias, Deixese absolutamente de lerias. O que fan na política consiste en chuchar os recursos e o sangue a xente do común para resolver a banca española e europea o fiasco financiero que a mesma montou e que tendo o seu Estado. Ou seja, da mesma maneira que vostedes dan amnistías fiscais aos defraudadores máis grandes, dan unha amnistía ao fraude financeiro. E quen paga esa amnistía? Os de sempre. Vostedes teñen unha posición a favor dunha clase social, teñen dunha oligarquía, nin siquiera unha clase social. Vostedes teñen unha política en contra da maioría social deste país e de todos os que gobernan. Nada máis. Non o neguen. Teñen o coraxe de decir, somos así, en vez de disfrazarse de popular. Digan, non somos a dereita. E a dereita sempre funcionou en defensa dos intereses de real, que non é nin dos traballadores, nin dos asalariados, nin dos probes de pedir, nin de nada por estilo. Dos necesitados, nunca. Deixense de xogar unha farsa trágica. Teña o coraxe de sacarse a máscara. E entón respetarei. Respetarei, se sacan a máscara. Como sacaba a máscara na Retache. La dama de hierro, claro. Oxe, os provenientes da minería non legales, brindaron. Unha vez que desapareceu no mapa do río, buscar. Pero gañou esa guerra. Claro, sí. Pero isto é escudeto. Non pretendía engañar a ninguén. Vostedes están cometendo un fraude sistemáticamente. E iso é inmoral. É unha forma de corrupción da política. Vostedes están utilizando os seus votantes para facer o contrario que esperaban de ustedes. Eso é absolutamente inmoral. E o que está no fondo de todas estas historias? E só remato con unha cousa. Vostede dixo moi claro que cando nos propoñíamos e propoñíamos que non entendeu nada, porque nos propoñíamos aumento dos ingresos tributarios precisamente para elevar o tempo e reducir a necesidade de ingresos financeiros estrictos de deuda, ademais de que, decíamos, e se non chega, sí que hai que endebedarse a 2,5. Íbamos por diante, de que logo acabou recoñecendo o goberno do español e non quero repetir o que xa dixo o señor Forqueira que dixo con toda claridade. E ustedes o que pasa que din? Nos actuamos cando sexan realidades.
Es decir, vosotros son unos soldaditos aquí, desplazados en esta colonia periférica del protectorado español de del Cuarto Reich, que únicamente cumplen órdenes. Es siempre que yo cumplo órdenes. Ustedes actuarán, cuando se no ve actuar, simplemente ejecutar crecida, cuando se hacen realidades, o sea, feitos consumados. Ustedes lo están negando, ustedes que falan la autonomía financiera, están negando que la comunidad autónoma tenga autonomía de iniciativa ni de decisión. No puede tomar una decisión por su alcance. Pues así, y es bacho. Remate, por favor. También es bacho a ustedes. No falta mucho tiempo para que dentro de ustedes haya un fiasco tan monumental como el fiasco que hay en este régimen político pobre que está a casa de la señora.